O impacto foi brutal. O tren Irio chocou contra o Albia e varios vagóns saíron despedidos. Esta traxedia ferroviaria na localidade cordobesa de Adamuz deixa polo menos 39 mortos e centos de feridos. As imaxes aéreas dannos conta da dimensión do accidente. Renfe descarta o erro humano e tamén o exceso de velocidade. A única certeza é que o Irio, que ia a 210 km por hora, freou bruscamente antes de descarrilar e invadir a vía contraria, que só pasaron 20 segundos ata que o Albia impactou a 205 km por hora. Non tivo marxe para que funcionara ningún sistema de seguridade. O condutor de Renfe que morreu non tivo tempo de frear o tren. Que tal, boas tardes? España está de loito. Agora toca a identificación dos corpos. Os familiares achéganse aos puntos habilitados para cotexar o ADN. O que nos contan os superviventes é un relato de pánico, de fuxidas escuras polos vagóns emborcados. Ana puido sair porque dende fora romperon os cristais. Había algunos que estaban muy bien y hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. Nos hospitais hai 43 feridos, 12 na unidade de coidados intensivos. Os superviventes viviron momentos moi duros. Me ha contado que una niña le estaba pidiendo que la ayude y no podía ayudarla porque tenía fractura en su rodilla, no podía moverse, y ella le estaba llamando para que lo ayude. Se siente mal por no haber ayudado. O accidente de Córdoba é o cuarto sinistro ferroviario máis grave de España. Pedro Sánchez desprazouse a Adamuz, onde está a piques de dar unha rolda de prensa co ministro de Transportes. O rei Filipe VI e a raíña Leticia estarán mañá. Dende Atenas, onde asistiron ao funeral da princesa Irene, amosaron o seu apoio ás vítimas e ás familias. Entiendo la desesperación de las familias y todavía la cantidad de heridos que han sufrido este accidente, y estamos realmente preocupados todos. En Galicia hoxe todos temos na cabeza a traxedia de Angrois. Foi un día de condolencias. Ademais da solidariedade, o goberno galego ofreceu o envío de medios á zona. Nos deportes xa se saben os cruzamentos de cuartos de final da Copa do Rei. O Albacete recibirá o Barça. A Real xogará en Vitoria contra o Alavés, derbi vasco. En Mestalla será o Valencia Athletic e por último o Betis xogará co Atlético de Madrid. Os partidos entre o 3 e o 5 de febreiro. E no tempo, a pesar de que volveu a chuvia, témolo día máis tranquilo da semana. Agora pola tarde pode chuviscar en zonas do interior e abrirse claros na metade oeste. A partir de mañá, as chuvias van ser unha constante en moitas zonas de Galicia. Imos co relato do tráxico accidente ferroviario en Córdoba. Estamos en directo en varios puntos, entre eles a zona cero, Adamuz, na estación a que tiña que chegar o tren descarrilado e da que saíra o que bateu contra el. Estamos en Madrid, Porta de Atocha, e tamén no escenario do accidente ferroviario de referencia o máis grave na historia española, o de Angrois. Comezamos en Adamuz, Córdoba, onde xa hai 39 mortos. Alberto, a cifra provisional, porque na zona seguen traballando para recuperar corpos. Efectivamente, agora mesmo esa é a prioridade e hai nada chegaban unhas grúas de gran tonelaxe para intentar retirar eses vagóns que caeron por un noiro de 4 metros. O golpe foi brutal, tan brutal é que formasa parte da historia de España. Este que están vendo aquí mesmo, ese é o Irio accidentado. O que pasa que xusto nesta imaxe que podemos ofrecerlles, que é o que nos permite a Garda Civil estar gravando en directo ou emitindo, son os coches que están perfectamente. Despois, cara a súa dereita, é onde comezarían o escenario realmente terrible do que aconteceu, onde hai 2 coches máis de Irio totalmente esnaquizados e máis alá como a uns 300 metros onde está o tren de Renfe que acabou caendo 2 deses coches por un noiro de 4 metros. Este Irio está mirando en dirección norte,
porque era cara onde ia cara a Madrid, e en algún momento de onte ás 8 menos cuarto, dous dos seus coches, os traseiros, saíronse da vía e fixeron como un efecto de látigo golpeando a ese Renfe que pasaba a 205 km por hora. O golpe foi tan forte que o maquinista, tamén rápido, o maquinista non lle dou tempo en absoluto a reaccionar, a frear, e o resultado foi que caeran eses dous coches por unha pendente que se calcula duns 4 metros. Aí é onde están agora mesmo todas as labores. Seguro que viron imaxes de como están os coches. Están totalmente esnaquizados. Eses dous guindastres van intentar levantar os restos. É importante sinalar que hai arredor duns 30 desaparecidos, e por iso que se pensa que eses 39 falecidos que se contan agora mesmo poderían aumentar nas vindeiras horas, Marta. Estas imaxes do estado en que quedaron os vagóns dan idea da magnitude da traxedia. Hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. Son as testemunhas do inferno que se viviu no interior dos trens tras do accidente. Pasaban das 7:30 da tarde cando un tren irio que facía o traxecto Málaga-Madrid descarrilaba a altura da localidade cordobesa de Adamuz. Os últimos vagóns saíron da vía e invadiron outra contigua por onde circulaba un Albia en sentido contrario. O impacto foi tal que os dous primeiros vagóns caeron por un noiro de 4 metros. Fundamentalmente lo que me preocupa son las víctimas, es aclarar esto, que por favor el número no suba, en eso es en lo que estamos. A prioridade agora está nos labores de busca e identificación das víctimas. Na zona traballase a contrarreloxo para poder levantar os vagóns, uns traballos complicados pola dificultade de acceso ao punto do accidente. La dificultad está en que la maquinaria pesada que estábamos esperando tiene difícil encaje para poder trabajar y poder elevar esos vagones para que puedan trabajar los bomberos y, por tanto, entrar también los médicos forenses, la Guardia Civil y certificar e identificar esas personas fallecidas. Os feridos foron trasladados a distintos centros hospitalarios de Andalucía. Evolucionan favorablemente, que eso es una buena noticia. Y lo segundo, que es donde estamos destinando todo el trabajo, es la identificación de las personas fallecidas. O servizo de alta velocidade entre Madrid e Andalucía permanece suspendido. A traxedia de Adamuz produciuse en dous actos. Eran as 8 menos 20 da tarde. Nese momento, 3 vagóns do tren Irio descarrilan, un dos vagóns remata na vía do lado e provoca a segunda parte do accidente, que é a máis grave. O segundo tren, o Albia, atópase na vía co vagón descarrilado de repente e tan só en 20 segundos. Non tuvo marxe para reaccionar e prodúcese o impacto brutal. A cabeceira do Albia sae despedida e 53 pasaxeiros caen por un desnivel de 4 metros. Foi neses dous primeiros vagóns do Albia onde hai o maior número de mortos e feridos. Entre os dous trens sumaban preto de 500 pasaxeiros. Nun primeiro momento, moitos deles non eran nin conscientes da gravidade do que acababa de pasar. Estas imaxes gravounas Adri Vélez, un dos pasaxeiros do vagón número 5 do tren Irio. Os vagóns seguintes, 6, 7 e 8, son os que descarrilaron e chocaron contra o Albia, pero nun primeiro momento ninguén podía imaginar o que estaba pasando. Hai fume e están pedindo un médico, publican nas redes sociais, mentres ao seu redor o resto dos pasaxeiros semellan desconcertados. Móvil en man, intentan informar os seus de que están ben mentres buscan a saída dun vagón iluminado únicamente polas luces de emerxencia. Las baterías de los móviles, cuidado con las linternas porque se va a necesitar luego, ¿vale? É un dos traballadores da compañía que trae serenidade á escena coas súas indicacións. Cuando consideremos que sea seguro salir, lo vamos a hacer. Es más seguro estar ahora dentro del tren a que no sabemos en qué condiciones están las vías de los lados. Os pasaxeiros non o sabían, pero el xa viña de outros vagóns e coñecía o alcance do impacto. Si alguien tiene conocimientos en primeros auxilios, por favor, esa persona estar pendiente de las demás personas del coche. A evacuación completouse contra as 3 da madrugada. Unha vez fora, Adri Vélez gravou este vídeo, o último que publicou do accidente, e onde se fixo plenamente consciente da gravidade da situación que acababan de vivir.
O presidente do Goberno acaba de comparecer en conferencia de prensa dende Adamuz. Dixo que un día de dor para España e defendeu como actuou o Goberno en unidade, asegurou co resto dos organismos oficiais. Que vamos a dar con la verdad, que vamos a conocer la respuesta y que cuando se conozca esa respuesta del origen, de la causa de esta tragedia, como no puede ser de otra manera, con absoluta transparencia y absoluta claridad, lo pondremos en conocimiento de la opinión pública. Alberto Núñez Feijóo reuníase a primeira hora co que fora presidente de Renfe, Pablo Vázquez. En Génova gardaron un minuto de silencio e nun chío Feijóo mostraba o apoio aos equipos de emerxencia. En breve tamén acudirá ao lugar do accidente. Miguel Tellado, secretario xeral dos Populares, mandaba unha mensaxe de apoio ás familias das vítimas. Queremos mandar en primer lugar un mensaje de apoyo y afecto a las familias de todas las víctimas mortales de este trágico accidente. Nada puede reparar el dolor por el que están pasando y queremos transmitirles que estamos junto a ellos. Atenderlos, ayudar en todo lo que necesiten debe ser la única prioridad en estos momentos. E sobre o terreo, efectivos da Garda Civil buscan indicios que expliquen as causas do que pasou. A Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios leva as pescudas, Nuria. Priori, Marta, descártase o erro humano. Os dous trens que circulaban por debaixo do límite de velocidade do tramo e, ademais, o tren que aparentemente provocou o accidente, o Irio que descarrilou primeiro, era unha máquina bastante nova, fabricada en 2022 e que pasou a última revisión hai tan só 4 días. Pasaron só 20 segundos entre ese descarrilamento e o choque. Dentro do Ministerio din, ademais, que as vías foron renovadas hai poucos meses. O ministro Óscar Puente cualificou este sinistro de tremendamente extraño. El accidente es tremendamente extraño, es en una recta. Axentes de criminalística da Garda Civil rastrexan cada centímetro de terreo buscando indicios que aclaren as causas do accidente. O ministro de Transportes insiste en que a vía estaba en boas condicións, a pesar de que o Adif reportou varias incidencias técnicas neste tramo nos últimos meses. La vía es una vía completamente renovada, es una vía en la que se han invertido 700 millones y en concreto en ese tramo concluyeron los trabajos de sustitución de cambios, de desvíos, etcétera, en el mes de mayo de este año. O tren Irio, primeiro en descarrilar, é bastante novo. A compañía italiana informou de que se construíu en 2022 e que pasou a última revisión hai 4 días. Por outra parte, tamén se descarta un exceso de velocidade. Os dous trens circulaban a pouco máis de 200 km por hora nun tramo limitado a 250. El fallo humano prácticamente podría quedar descartado. No tramo está activo un sistema de seguridade chamado LZB capaz de frear os trens automáticamente en caso de emerxencia, pero neste caso non deu tempo. El intervalo de tiempo entre un tren y otro que se cruzaban en sentidos contrarios ha sido de 20 segundos y por lo tanto es imposible que actúe ese mecanismo. Renfe apunta a algún posible fallo ou ben na vía ou no tren de Irio. Expertos destacan o feito de que o accidente arrancou nos últimos vagóns. Habían pasado xa 5 ou 6 coches dese tren e, sin embargo, non descarrilaran. Logo, aí hai un feito curioso para analizar por parte dos técnicos. Técnicos da Comisión de Accidentes Ferroviarios, o organismo independente que se encarga da investigación. A nivel xudicial xa se abriu unha causa nos xulgados da localidade próxima de Montoro. E a estación de Atocha en Madrid foi toda unha noite un fervedoiro de viaxeiros e de familiares na procura de noticias dos seus. María Cheda. Sí, continúa a esta hora un dispositivo operativo aquí atrás precisamente porque nas vindeiras horas podería chegar un autobús cos últimos pasaxeiros. Ao longo desta mañá atenderon médicos e psicólogos a un total de 50 persoas, entre viaxeiros e tamén familiares que buscaban ter noticias sobre os seus desaparecidos. Hoxe aquí en Atocha reina a pero tamén o caos porque van ser máis de 200 os trens que se van cancelar ao longo de todo o día. Os pasaxeiros buscan solucións, autobuses, alugueiro de vehículos ou mesmo voos. A estación de Atocha converteuse nun improvisado punto de encontro de pasaxeiros buscando alternativas para viaxar cara a Andalucía.
Dende primeira hora, as pantallas amosaban a cancelación dos trens e dúcias de persoas buscaban na estación alternativas para viaxar en coches compartidos e de alugueiro. Durante toda a noite, os servizos de emerxencias coordinaron en Atocha un dispositivo cun equipo psicosocial e 2 unidades de apoio sanitario. Realizamos asistencia a las personas que van llegando, por un lado familias que llegan a preguntar por familiares y por otro lado las personas que vienen de trenes y de los autobuses que vienen de la zona. Lo que necesitaba la mayoría que han pedido ese apoyo era eso, que les escucharan y que les pues un poquito desestresarse de la situación que habían vivido. Estes servizos de apoio xestionaron o traslado a centros hospitalarios de 4 feridos leves do accidente que chegaron a Atocha en 5 autobuses dende Córdoba. Parte dese operativo continúa aberto para atender os que aínda esperan en Atocha noticias dos seus familiares desaparecidos. Por si siguen viniendo pues familiares que se ha ofrecido que vengan aquí, si necesitan familiares o propios viajeros para poder atenderles. Ata dentro de polo menos 4 días permanecerá pechado o tráfico ferroviario entre Andalucía e Madrid. Renfe estuda un plan de transporte alternativo para viaxes esenciais e pide aos viaxeiros que anulen ou cambien os billetes se non son desplazamentos de urxencia. Atocha está conxestionada e en Adamuz vivimos horas de angustia con familias que aínda non contactaron cos seus. Son momentos, Alberto, volvemos contigo, de moitísima tensión. Estamos a 200 metros, aí o ven, ese o Irio accidentado, a fonte, o pesadelo de centos de familias que onte escoitaban pola radio, vían na televisión que houbo un accidente nun tren, fixeron os seus cálculos e o seu familiar podería estar neste tren. Moitos tiveron sorte e os seus familiares, os seus fillos, os seus pais conectaron con eles facilmente, pero é que aínda agora, a estas horas, hai alrededor de 30 persoas desaparecidas ou sen identificar. Como adoita pasar neste tipo de accidentes, foi relativamente rápido, tanto o Concello de Adamuz como tamén en Huelva se habilitaron centros onde a xente podía ir informarse. Tamén foi importante, foi clave que Renfe e Irio puxesen a disposición destes familiares teléfonos para saber algo máis. Agora o máis importante, aparte de localizar todas esas persoas que están desaparecidas, é tamén identificar, é por iso que son moitos os familiares que están deixando probas de ADN para poder cotexar. Algunhas familias tiveron a sorte de saber dos seus dende o minuto 1. Mi hija me llamó a las 8 menos cuarto, llorando, descompuesta, diciendo que el tren había descarrilado. Outros aínda hoxe non saben do paradoiro dos seus familiares. Dende que se produciu o accidente, os accesos ao lugar estiveron restringidos só para os servizos de emerxencias, así que as familias optaron por acudir ás estacións de trens en busca de algo de información. Nesta de Huelva vivíronse momentos de moita tensión. Entre os desaparecidos aínda hai moitos veciños de moitos puntos da provincia. Ata alí se desplazou a Cruz Vermella cun equipo de axuda psicolóxica e sanitaria que tamén está atendendo hoxe nas dependencias da policía local. Primeros auxilios psicológicos en esta primera situación son fundamentales. El que las personas que llegan, que no tienen información, pues se sientan acompañados, que se sientan escuchados, atendidos. Tamén foi necesario apoio emocional na estación de Atocha de Madrid, mentres agardaba a chegada dos pasaxeiros ilesos que foron trasladados en autobuses. Escenas de angustia no Hospital Reina Sofía de Córdoba, que foi o primeiro en recibir os pasaxeiros máis graves. Están sendo atendidos das feridas físicas. As outras levaralles máis tempo cicatrizar. Que han fallecido personas al lado suyo. Y me ha contado que una niña le estaba pidiendo que la ayude y no podía ayudarla porque tenía fractura en su rodilla, no podía moverse y ella le estaba llamando para que lo ayude. Y se siente mal por no haber ayudarla. Nestes momentos tan duros, os familiares só teñen palabras de agradecemento. La palabra gracias se queda corta para todos los gestos bonitos que hubo ayer de ayuda humanitaria. Os primeiros corpos dos falecidos están chegando ao Instituto Anatómico Forense de Córdoba para proceder á súa identificación. As comandancias da Garda Civil de Huelva e Córdoba habilitaron oficinas de recollida de mostras de ADN e fan un chamamento aos familiares para axilizar o proceso de identificación. Os veciños en presión en tragedias como esta, os primeiros en auxiliar. Hoxe, todo o mundo agradece este esforzo. Alberto.
E os que tivemos a mala sorte ou a experiencia de estar en Angrois, é inevitable lembrar o que pasou hai 13 anos que volveron facer aquí os veciños de Adamuz. Neste tipo de accidentes, a solidariedade toma tamén protagonismo, tamén hai que falar dela. Adamuz, fíxense, só ten 4.500 habitantes. Este Irio, que foi o que se accidentou, está a uns 4 kilómetros. Aínda así, tan poucos como son, tan lonxe como está, entre aspas. Eles foron os primeiros en chegar aquí. E outra vez, como vimos xa en Angrois, foron eles os que axudaron a moitos dos pasaxeiros a sair dos trens accidentados. Son unhas mostras de solidariedade, traendo auga, traendo mantas, traendo comida, que continúan no centro da vila, onde se están habilitando diferentes espazos para todos eses que non teñen aínda onde volver, podan pasar aquí a noite. Pode verse nas primeiras imaxes do sinistro, grupos de veciños, sós ou en colaboración coas forzas de seguridade, sacando os primeiros feridos dos vagóns sinistrados. Me ayudó gente que rompieron los cristales y me sacaron, porque yo estaba con mucha sangre. Allí nos trasladamos inmediatamente, fuimos de los primeros en llegar al lugar del accidente y empezamos a ayudar a los pasajeros y a sacar heridos y luego ya pues, bueno, se fueron incorporando más medios. Foi antes da chegada desta longuísima ringleira de ambulancias. Chegou a solidariedade dos máis próximos. Os habitantes desta vila, da ladeira de Sierra Morena, apoiaron en todo momento os labores de rescate. Muchas personas que han colaborado con manta y agua y, en fin, lo que hacía falta. Tragedia como esta no la ha visto el pueblo nunca. Accederon á zona e axudaron tamén cos seus propios vehículos a trasladar os feridos menos graves ao centro de atención montado pola Cruz Vermella no fogar do pensionista. Y es el punto más cercano al lugar del accidente en el cual lo hemos podido montar, dado que el acceso a la vía está totalmente restringido y además es un camino, en este caso de servicio, y no es factible. Estoy muy orgulloso de mis vecinos y de mis vecinas porque desde el primer momento han tenido un comportamiento ejemplar. Compañía e apoio humano tamén aos familiares das vítimas por parte desta veciñanza que serviu como apoio á asistencia que brindaron desde o Colexio de Psicólogos. Os reis van estar mañá en Adamuz. Esta mañá expresaban a súa dor polo accidente e cancelaron a súa axenda en Atenas, onde estaban para acudir ao funeral da irmá da raíña Sofía. Xosé Manuel. Sí, Marta, os reis dende Atenas trasladan o seu pésame aos familiares dos falecidos. Felipe VI asegurou que seguen con gran preocupación todo o que acontece en Adamuz, que están en contacto co presidente do goberno e co presidente de Andalucía e moi pendentes das labores dos servizos de emerxencia. A prioridade, engadiu doña Leticia, é atender, acompañar a todas as persoas que se viron afectadas polo que definiu como un accidente brutal. Agradeceron a axuda dos veciños e sinalaron que mañá acudirán a Córdoba para reunirse coas autoridades e familiares das víctimas. Simplemente queríamos transmitir desde aquí, desde Atenas, en este momento que estamos atendiendo, como saben, un funeral familiar de la princesa Irene, nuestra consternación y nuestra preocupación por el terrible accidente que ocurrió ayer. La prioridad ahora es atender, es acompañar, es ayudar, es asistir a todas las personas que se han visto afectadas por este accidente brutal. As mensaxes de condolencia chegan tamén dende a Unión Europea. As institucións comunitarias din estar listas para prestar apoio a España. María. Sí, dende aquí, dende Bruxelas, transmiten mensaxes claras de apoio a España tras a traxedia ferroviaria de Adamuz. A presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, trasladou o seu pésame ás familias das vítimas e asegurou que a Unión Europea está preparada para axudar a España en todo o que faga falta. O presidente do Consello Europeo, Antonio Costa, falou de unidade e solidariedade, unha mensaxe compartida pola presidenta do Parlamento, Roberta Metsola, que ademais agradeceu o traballo dos equipos de emerxencias. Unhas reaccións que se estenden por multitude de gobernos europeos, dende os veciños Portugal e Francia, pasando tamén por Italia, Alemaña, Polonia, Hungría ou Ucraína. Todos expresaron públicamente o seu apoio e a súa conmoción. Hoxe, ademais, o Parlamento Europeo gardará un minuto de silencio polas vítimas antes da súa sesión plenaria en Estrasburgo.
E o Papa León XIV enviou o seu pésame aos familiares dos falecidos. Foi mediante un telegrama que dirixiu ao presidente da Conferencia Episcopal Española. O pontífice expresou a súa profunda dor e desexoulles aos feridos que se restablezan pronto. Galicia ofrece medios para atender os afectados, así o dixo o presidente Alfonso Rueda, tras o minuto de silencio convocado este mediodía na sede da Xunta polas vítimas. Ana. A Xunta suspendeu en sinal de respecto á rolda de prensa que ofrece cada luns o presidente Alfonso Rueda tras a reunión semanal do Goberno galego. Antes desa reunión, aquí ás portas de San Caetano, minuto de silencio co Goberno da Xunta ao completo e ao que se sumaron tamén dúcias de traballadores da Xunta. Alfonso Rueda quixo expresar en nome de todo o pobo galego a consternación por este accidente que lembra, remarcou o acontecido en Angrois no 2013. Daquela, dicía Rueda, Galicia recibiu apoio e colaboración chegada de toda España e a que quere devolver. Agora, Alfonso Rueda ofreceu todos os medios necesarios que poida achegar Galicia para atender os afectados por esta catástrofe ferroviaria. Creo que é o momento de mandar o noso apoio, ofrecer toda a nosa axuda e agradecerlle a todo o mundo que traballou, os veciños, por suposto, que estaba máis cerca do lugar do accidente. Outra vez, recordo os veciños de Angrón nese momento, outra vez os veciños botando a man e dando exemplo e, por suposto, a todos os servizos de emerxencia. Cambiamos de asunto. A presidencia de Portugal vaise decidir nunha segunda volta entre o candidato socialista Antonio José Seguro, que obtivo o 31% dos apoios, e o candidato da dereita radical André Ventura, que acadou o 23,5% dos sufraxios. Os portugueses volven votar o próximo 8 de febreiro. Teñen que escoller entre estas dúas opcións o próximo presidente da República. Marcos. Pois como dis Marta, o socialista Antonio José Seguro e o populista de dereitas André Ventura disputaránse finalmente a presidencia nunha segunda volta. Os candidatos representan dous bloques enfrontados e as súas maiorías da primeira volta necesitan lóxicamente apoios. Seguro, o candidato do PS, chama a conformar unha maioría humanista e suprapartidaria. Xa recolleu, por certo, o apoio de comunistas e de verdes. O candidato de Chega, André Ventura, autoproclamado líder da dereita, terá que buscar votos para alcanzar o seu propósito de unir o espectro conservador. Dicía hoxe mesmo Marta que busca o apoio de todos os que non son socialistas. Todo está aberto e a campaña será dura e bipolar. Xornada de protesta de toda a pesca de baixura. A frota amarra hoxe para exixir que se retire a obriga de pesar todo o peixe a bordo e tamén ter que avisar con 4 horas de antelación do seu regreso a porto. Carlos din que é inviable. A pesca de baixura está amarrada hoxe en toda Galicia en sinal de protesta contra os novos controis que exixe a Unión Europea. Como aquí, en Baiona, os pantaláns quedaron hoxe en silencio, pero si houbo ruido, si houbo protesta xa na Coruña, e tamén haberá bucinada esta tarde na Ría de Vigo e tamén en Madrid, cara onde agora mesmo se están dirixindo centos de pescadores de toda a costa de Galicia. Din que traballando no mar é imposible, é inviable cumprir coas exixencias que agora mesmo implica o Regulamento de Control de Pesca. Tito asómase ao diario electrónico despois de 40 anos no mar. El e o seu fillo, únicos tripulantes do Mar Novo, acaban de estrear o sistema, pesar polvo e anotar posicións en mar aberto. 5 ou 6 metros de mar, estaba que non había moito vento, pero era un movimento moi constante. Iba a corriente en contra do vento e iso ainda peor, que arbola máis o mar. E para pesar é moi complicado, por non dicir imposible. A frota amarrou en Baiona, como en toda Galicia, pero escoitamos sirenas nesta protesta na Coruña. A baixura rexeita outra das novas normas, preavisar do regreso a porto con 4 horas de adianto. Hai barcos que están ao mellor a media hora de puerto ou un cuarto de hora de puerto e que faz todo ese tempo esperando para poder entrar. Son as normas moi abusivas, impostas a pucherazo. Que isto é un sinsentido, que pedimos a todo o mundo que escoite o sector, que isto é a pedra que vai a fundir o noso barco.
Pola tarde haberá concentracións na Ría de Vigo e en Madrid, diante do Ministerio. La burocracia está matándonos. Ya no son los problemas que tenemos aquí con la pesca y con la caída del consumo de pescado, que siguen con el IVA que no nos lo ponen en súper reducido, con todos los problemas que tenemos, de curso nos meten otro problema máis. Agora os cambios afectan os barcos de máis de 12 metros, como este vermello, pero iránse aplicando tamén aos pequenos. E continúan as protestas do sector primario contra o acordo asinado entre a Unión Europea e o Mercosur. O Alejandro, en Ourense os tractores levan xa 3 días cortando a Nacional 120. Sí, Marta, agricultores e gandeiros seguen coas súas protestas en contra dese acordo entre a Unión Europea e o Mercosur, e como podedes comprobar en directo tras de min aquí en Ourense, os tractores seguen bloqueando esta Nacional 120 á altura do centro comercial Pontebella. Protestas que se replican tamén noutras cidades, por exemplo, en Lugo esta mañá os tractores colapsaron por momentos a circulación. Protestas en contra dese acordo que foi asinado formalmente este sábado, que ten que ser ratificado polo Parlamento Europeo e que din dende o sector que será un duro golpe. Polo centro da cidade, nos accesos ao polígono do Ceao ou na Nacional Sexta son as retencións que provocaron hoxe os tractores en Lugo. Tras unha semana de protestas, os gandeiros decidiron mover os seus vehículos para chamar a atención sobre as súas demandas. Parece moi ben o que están facendo, porque claro, que farían sin os gandeiros? Tenta coas protestas, pero hai que facer máis. Tamén os de fora lle teñen que exigir as mesmas condicións. E a principal reclamación do sector primario fronte ao acordo asinado entre a Unión Europea e Mercosur aínda debe ser ratificado polo Parlamento Europeo, por iso exixen, entre outras, unha xuntanza cos eurodiputados. Ese é o marxen de maniobra que a nosotros nos queda para poder seguir presionando. Nosotros o que queremos é un posicionamento claro na defensa dos intereses do sector primario galego. Mesma demanda en Ourense, onde agricultores e gandeiros manteñen cortada por terceiro día consecutivo a Nacional 120. Esperemos que nesa ratificación algún iluminado vexa a realidade, e senón, os famosos APAC terán que compensar unha cousa con outra. Sería o único xeito de poder manter as explotacións. O tráfico está sendo desviado pola cidade, ocasionando atascos na contorna do centro comercial. A verdade é que o respaldo da sociedade hai moitos momentos que se me pon os pelos de punta. Estamos un pouco cansos de que as administracións se pasen a pelota dun tellado a outro. Levan dende o 29 de decembro e teñen previsto continuar coas mobilizacións. Os que seguen en folga son os condutores tamén de autobús da provincia da Coruña. Ademais, non se cumpren os servizos mínimos como os do transporte escolar. En cidades como Santiago foi moi complicado circular a primeira hora polos pais que levan os nenos aos colexios, e tamén porque para ir ao hospital non quedaba outra que usar o coche. Para mañá está convocada unha nova xornada de folga. Galicia avanza na conciliación familiar. A Xunta destina máis de 7 millóns de euros para unha nova edición do Plan Corresponsables. O obxectivo é favorecer a conciliación das familias con fillos de ata 16 anos. O Goberno galego acorda ademais investir 32 millóns na convocatoria da tarxeta Benvida para mercar produtos infantís. Preto de 120.000 fogares xa se beneficiaron desta axuda. E impúlsase o uso das enerxías renovables para promover aforro na factura de empresas, autónomos e dos fogares. Para conseguilo, o Goberno galego investirá uns 17 millóns de euros. Buscan reducir as emisións de CO2 e mellorar a competitividade do tecido empresarial. Volvemos coa información sobre a traxedia ferroviaria en Córdoba. Estamos en directo na estación de Atocha en Madrid e en Adamuz, o municipio cordobés onde se produciu ese tráxico accidente. Polo momento son 39 os mortos dun sinistro, Alberto, do que se están investigando as causas. Evidentemente, é importantísimo sabelo, pero é que esta mesma mañá en redes sociais o propio ministro de Transportes, Óscar Puente, falaba de que se trataba dun sinistro extraño, que non podían saber a priori que o que pasaba. Primeiro porque esta vía, a vía de alta velocidade que conecta Madrid con Andalucía, renovouse completamente no mes de maio, gastaron 700 millóns de euros para poder facelo, polo que en principio non debería haber ningún tipo de problema de mantemento. E polo outro lado, o Irio, que están vendo agora mesmo, que é o Irio accidentado, é un tren
novo. É un tren que puxose a andar en novembro do ano 22. Despois tamén queda totalmente descartadas as razóns climatolóxicas ou por meteoroloxía adversa. Tamén descartan un fallo humano e, por outro lado, hai que lembrar, xa o ven, trátase dunha recta. Non hai curvas, como no caso do accidente de Angrois. É por iso tan importante que agora a comisión que se encarga da investigación de accidentes ferroviarios estean buscando, estean marcando todas as pistas que lles poda levar a chegar a unha conclusión, pero xa avisan, vai levar tempo. O traballo no lugar do sinistro centrase agora en poder acceder aos vagóns máis danados na busca de vítimas. A situación complica o traballo da maquinaria pesada que podería mover os convois, polo que non se dá por pechada a cifra de falecidos. Lo que sí parece es que puedan haber personas fallecidas que todavía no hemos podido acceder a ellas, que están en esos vagones. Están recollendo mostras de ADN dos familiares dos desaparecidos ante a dificultade para identificar algunhas vítimas. As propias testemuñas explicaban así a situación que se viviu. Hay gente que estaba muy mal, y los tenías delante y sabías que se te iban y no puedes hacer nada. A colisión produciuse despois de que o tren Irio descarrilase e algúns vagóns invadisen a vía pola que ao Albia. Que vamos a dar con la verdad, que vamos a conocer la respuesta y que cuando se conozca esa respuesta del origen, de la causa de esta tragedia, como no puede ser de otra manera, con absoluta transparencia y absoluta claridad, lo pondremos en conocimiento de la opinión pública. Malia que na zona hai un sistema que permite frear automáticamente os trens, só pasaron 20 segundos entre o descarrilamento e o choque e non deu tempo a que se activase. Renfe tamén desbota un posible exceso de velocidade. El fallo humano prácticamente podría quedar descartado. Los dos trenes iban a una velocidad inferior de la asignada al tramo. No lugar, expertos de distintos organismos e técnicos da Comisión de Accidentes Ferroviarios xa recollen probas para tratar de determinar a causa do sinistro. O Goberno decretou 3 días de loito oficial ata medianoite do xoves. Alberto, á espera da identificación das vítimas, o certo é que as familias están aínda agora en momentos de moitísima angustia porque algúns non saben aínda se os seus están entre os feridos ou entre as vítimas mortais. Exactamente, Marta. Ese é o problema agora mesmo, a angustia, a desesperación e a de non saber. É o que está matando aos familiares, porque lembramos que hai 30 persoas que siguen sen identificar ou que aínda non se atoparon. Onte, cando foi o accidente, pois xa se poden imaginar vostedes. Están vendo a televisión e de repente aparece un accidente ferroviario destas características, botan contas e o mellor o seu familiar ía nese tren. Aí é cando comezan as chamadas e tamén a desesperación, pero relativamente pronto, tanto aquí dende Adamuz como tamén en Huelva, xa se habilitaron lugares onde os familiares podían achegarse de xeito presencial para ser asistidos. Tamén foi fundamental que tanto Irio como Renfe puxeran a disposición de todos eses familiares teléfonos de atención onde podían resolver dúbidas e saber algo máis. Agora preocupan, como non, están recibindo de feito moita axuda psicolóxica esas 30 familias aproximadamente das persoas que faltan, que non se sabe onde están, se están falecidas ou aínda sin identificar ou están debaixo de todos eses restos do tren. Cunha mestura de dor, angustia e desesperación viviron as últimas horas os familiares dos pasaxeiros dos trens accidentados na localidade cordobesa de Adamuz. A maioría buscaron nas estacións información sobre o paradoiro dos seus achegados. Mi hija me llamó a las 8 menos cuarto, llorando, descompuesta, diciendo que el tren había descarrilado. Y al momento me colgó, no había cobertura, yo me vine directamente aquí a Renfe. Recibo una llamada de un sanitario porque él había perdido el móvil en el accidente y hemos venido con lo puesto. Desde o primeiro momento, os veciños de Adamuz entregáronse coas vítimas do accidente e os equipos de rescate. O fogar do xubilado desta pequena localidade cordobesa de algo máis de 4.000 habitantes converteuse durante a noite nun dos primeiros puntos de atención ás vítimas e ás súas familias. Se veía perfectamente muchísimos, 40, 50 coches de policía, bomberos por otro lado, ambulancia, protección civil, en fin, tráfico de miedo, cortaron la carretera también. Ha habido muchas personas que han colaborado con mantas y agua y, en fin, lo que hacía falta. No, como esto no.
una tragedia como esta no la ha visto el pueblo nunca. O Concello de Adamuz activou todos os medios ao seu alcance e pediu axuda ás vilas veciñas para facer fronte á emerxencia. En distintos momentos, Alberto referenciaba esa traxedia de Angrois e é de feito o primeiro que nos pasou aos galegos pola cabeza, especialmente os veciños desa parroquia. Ali reviven o accidente do Albia que hai 13 anos descarrilaba ao pé das súas casas, Xoel. Sí, 39 falecidos, lembremos polo momento nese accidente de Adamuz. 80 foron as persoas que finaron no caso do sinistro acontecido aquí nesta curva da Grandeira en Angrois hai xa case 13 anos. Dende entón, dende o 2013, faleceron no noso país distintas persoas en accidentes de menor gravidade. O caso, por exemplo, no ano 2016 de outro descarrilamento acontecido no Porriño, un tren da compañía Convoios de Portugal que se levaba consigo a vida de 4 persoas. Os sinistros de maior gravidade acontecidos en España tiveron lugar no século pasado, é o caso, por exemplo, en 1944 do acontecido en Torre del Bierzo, en León. Segundo algunhas estimacións, aquel accidente saldouse coa vida dunhas 500 persoas, ou tamén no ano 72 en El Cuervo, en Sevilla, outro accidente levábase a vida de 77 persoas. En total, dende o ano 2001 aconteceron no noso país un total de 12 grandes sinistros ferroviarios que se saldaron coa morte de 188 persoas. A última hora da tarde do 24 de xullo de 2013, un forte estrondo sorprendeu os veciños de Angrois. O ocorrido este domingo en Córdoba fíxolle revivir o impacto daquel momento. Claro, a partir de ayer, pois sí que se veu a memoria. Se había 5 mortos, e dixen yo, meu marido, vai haber moitos máis, pasa como aquí, efectivamente. O corpo, todo eso, mutilaje, todo moi duro, moi duro. Todo foi igual que o que pasou aquí. Estamos exactamente o mismo. Cando caen esos vagóns que dixeron que caían eses 3 pola 4 metros, dixen, Dios mío querido, como estará esa xente? É o que me acorda a min. Din que no día a día tentan esquecer, pero que ao ser un lugar tan marcado pola traxedia fai que lle lo poñan difícil. Durante todos estes anos, a verdad, o que se tratou aquí foi de olvidar, de pasar página. Foi moi duro. Para nós moitísimo, mas aparte deso que pasan por aquí os peregrinos, e todos se paran aquí a preguntarche. Dende a súa experiencia teñen moi presentes as vítimas de Adamuz e piden ademais que a investigación non se complique tanto como a do descarrilamento de Angrois. É que as familias que non pase como aquí, que anden camazán que indou dos 12 anos, que anden aínda tirando, ainda non dan resposta, ainda non queren creer o malo que foron. Porque todo é correr, pero hai que as cousas hai que facelas ben feitas. Non o que fixeron aquí. As imaxes e testemuños que chegan desde Adamuz despertan en Galicia o recordo terrible do accidente do Albia en Angrois. Na tarde do 24 de xullo de 2013, ás portas de Santiago, e na véspera da Festa do Apóstolo, morreron 80 persoas e máis de 140 resultaron feridas. A investigación xudicial demorouse ata decembro de 2018 e en xullo de 2024, 11 anos despois do sinistro, o maquinista do tren e mailo director de seguridade de Adif foron condenados a 2 anos e medio de cárcere e outros 4 e medio de inhabilitación. A indemnización para as vítimas superou os 10 millóns de euros. A maior traxedia ferroviaria na historia de España aconteceu o 3 de xaneiro de 1944 preto de Torre del Bierzo, en León, cando un tren repleto de viaxeiros bateu contra unha locomotora. O número exacto de falecidos nunca se deu a coñecer, pero estímase en máis de 500. O 21 de xullo de 1972, un ferrobús descarrilou preto da estación sevillana de El Cuervo tras impactar frontalmente con outro convoi. Houbo 86 falecidos. O 25 de marzo de 1988, un tren levou por diante un autobús escolar nun paso a nivel sen barreira en Juneda, Lleida. Das 15 persoas mortas, 10 eran cativos de entre 3 e 5 anos e outras 4 mestras, unha delas embarazada. O descarrilamento dun Intercity na vila navarra de Huarte deixou 18 vítimas mortais e un 100 de feridos o 31 de marzo de 1997. O 3 de xaneiro de 2001, outras 12 persoas perderon a vida en Lorca, Murcia, ao ser embestida por un convoi a furgoneta en que viaxaban. A colisión entre un talgo e un tren de mercadorías cobrouse 19 falecidos en Albacete o 3 de xuño de 2006. Xusto un mes despois, 43 pasaxeiros morreron no descarrilamento de Metro Valencia. E o 24 de xuño de 2010, en Casteldefels, Barcelona, un tren Alaris embestiu unha multitude que cruzaba as vías por un lugar non autorizado. Houbo 12 falecidos.
Angrois foi tamén a referencia do delegado do Goberno Pedro Blanco, que gardaba un minuto de silencio por todas as vítimas. E o Parlamento de Galicia mostraba a súa consternación tamén polo accidente ferroviario de Adamuz. Toda a nosa solidaridade coas víctimas, coas súas familias e con todos os feridos, con todas as persoas feridas. O sucedido é, lóxicamente, dunha enorme gravidade. Desde o BNG o que lle pedimos ao presidente da Xunta é que poña a disposición de Andalucía todo o apoio técnico e de medios que se poda necesitar, mesmo pois valéndonos desa dramática experiencia. Estou segura de que isto vai a ser así. En nome de todo o Partido Popular de Galicia quero trasladarlle todo o noso pesar polos falecidos, aos seus familiares, aos seus amigos e tamén ás persoas feridas que aínda pois están as que aínda están agardando pois noticias dos seus familiares. Falamos agora uns segundos do tempo, imos a dous puntos en directo. A Praza de Quintana, onde ao longo da mañá en boa parte da metade occidental de Galicia foi escampando, pódense abrirse tímidos claros, e imos á Praza Maior de Celanova, onde predominan as nubes e aínda nas próximas horas algunha chuvisca podría sorprender pois algunha comarca do interior, algunha precipitación que, como ven, podría ser aínda en forma de neve. A cota relativamente baixa, alrededor dos 1000 metros, precipitacións dispersas, o ambiente máis aberto na metade occidental, e de novo, a última hora do día, volve a activarse un aviso no litoral atlántico polas ondas que arrastra o mar de fondo. E a pesar deste panorama que lles estou contando, quédense coa idea de que estamos diante da tarde máis tranquila da semana. A partir de mañá, a chuvia vai ser a gran protagonista en Galicia, como sempre, despois de Sebe Información Deportiva, contámoslo todo. E en Chile hai unha vintena de mortos polos incendios forestais que asolan o centro e o sur do país debido a unha seca prolongada. As altas temperaturas e o forte vento dificultan a súa extinción. Hai milleiros de persoas evacuadas, preto de 300 vivendas destruídas polo lume, as máis próximas a bosques secos. O presidente do país declarou a situación de estado de catástrofe. Coas imaxes máis recentes da traxedia ferroviaria en Adamuz, en Córdoba, o cuarto accidente máis grave da historia española, rematamos este telexornal mediodía. Polo de agora, deixa 39 falecidos e máis dun 100 de feridos. Estarán informados desta e doutras noticias no telexornal Serán, na Radio Galega e nas nosas redes sociais. Ata mañá.